Unha treintena de actores e actrices conforman o Grupo Municipal de Teatro de Ribeira, que hai algo máis dun ano dirixe Óscar Romero. O seu debut terá lugar o sábado 29 coa adaptación de Cousas de Castelao. A función do estreno vai ter lugar o sábado 29 de setembro ás 9:30 da noite no Auditorio Municipal e servirá de apertura oficial da Mostra de Teatro de Ribeira, que logo continuará ata o mes de decembro. A entrada para esta función vai ser gratuita. Retiraránse as entradas pois ata media hora antes da función ali no Auditorio Municipal e entregaránse como máximo 2 entradas por persoa e será ata encher a fora. A montaxe sorprenderá o espectador pola súa ambientación na Galicia labrego-mariñeira de principios do século XX. A obra está ambientada nunha data concreta, en Galicia, e hai unha serie de personaxes tipo que vos contarán máis adiante, tampouco me vou estender moito. E como está ambientada nunha época concreta, todo o que é iluminación, son, vai ir acorde a. A sucesión de personaxes que se dan cita nunha taberna da aldea compoñen o fío argumental da obra, que narra a forma de vida da época a través de relatos do cotiá. Eu creo que é un acerto a posta en escena, porque inténtase aproximarse a este ambiente mediante a posta situando nunha cantina, que pode ser a típica cantina dos anos 20 ou de comezos do século pasado nunha aldea. Esa cantina ou taberna ou ultramarinos onde realmente había sempre un pouco de todo, non? Supermercado, era o sitio de reunión. A intención do grupo é ademais recuperar os alcumes antigos dos propios actores como valor engadido. Vais a retomar en esta obra todos os apodos das antigüedades, porque a xente antes conocíase máis polos apodos que polos apellidos. Por exemplo, eu son Gloria Colún, cada apodo. E isto vais a reflejar na obra. Ademais do grupo de adultos, dende a Concellería de Cultura buscan a creación dun grupo infantil para nenos de entre 7 e 12 anos. Mañá abrirá o prazo de inscrición.